porque considero que estamos nun momento no que hai que escoitar, pero que tamén a xente quere falar. E como parte dese proceso, ve negada a opción de falar e de escoitar as súas opcións. Dunha frase dunha obra de teatro que estamos facendo é que o futuro pode que algún día este nas nosas mans, non? Para que iso sexa real e sexa posible, temos todos que apoiar estas asambleas abertas e participar activamente delas. O bloque sempre foi unha forza que non estuvo integrado nun sistema capitalista ni nun sistema imperialista. Estuvo sempre do lado dos traballadores. En todas as alternativas estuvo aí, en todas as movilizacións, defendendo os dereitos da muller, os dereitos dos traballadores, os dereitos do labrego, os dereitos tamén do pequeno comercio, os dereitos da sociedade xeral. E, ademais, hai unha serie de posturas que son moi atrás no tempo, como, por exemplo, a posición do BNG frente ao mercado común da Unión Europea. Foi, desde o primeiro momento, unha das poucas forzas que expresamente, con máis claridade, se pronunciou en contra do mercado común, que chamamos aquela da Unión Europea que se chama ahora, por lo que suponía de perda de capacidade económica de Galiza. Segundo a Unión Europea foi avanzando nas súas reformas, o bloque puxo o Tratado de Maastricht, o puxo a Unión Monetaria, que tanto disgusto nos deu e nos dá neste momento. Entón, se falamos con moitas cousas que saen por aí de bloque, é como se fora unha forza máis, non é unha forza máis, por lo que estou sempre opoñéndose a todas estas cousas. Non é de agora e eu espero que seguirá facendo sempre, por iso eu xa vi o meu apoio de antes e de agora. O Bloque Nacionalista Galego sempre tuvo a ben facer asambleas con toda a xente que non pertenecía ao BNG, sempre estuvo aí aberto a escoitar as súas problemáticas e intentar buscar unha solución aos seus problemas dunha maneira colectiva. E como tal quero invitar expresamente a todos os homes e as mulleres, sobre todo como muller, a que participen nestas asambleas, a que se mobilicen, a que defendan os dereitos desta sociedade que está sufrindo moitísima xente e as mulleres doblemente por ser mulleres que estamos sufrindo un abandono por parte da administración contra os nosos problemas. Creo que é o momento xa de que as mulleres salgamos da casa, salgamos á rúa a reivindicar os nosos dereitos e participar nestas asambleas para que conxuntamente con todo o mundo que está padecendo e sufrindo nestes momentos podamos conquerir e buscar unha solución para conseguir un mundo mellor, porque é posible. Entonces, como ben dice o cartel do Bloque Nacionalista Galega, este é o momento de implicarse e eu creo que todos e todas nos temos que implicar xa.